Ler en galego, estamos na Semana das Letras Galegas que este ano homenaxea a Begoña Caamaño. Bernardo. Unha vida enteira dedicada á comunicación, ao feminismo e á defensa da cultura galega. Imos afondar na súa figura, na súa traxectoria. Nada en Vigo, en 1964, Begoña Caamaño foi xornalista da Radio Galega nesta casa durante décadas, unha voz moi coñecida da radio pública. Pero, ademais de xornalista, foi unha escritora moi admirada. Nas súas novelas revisitou grandes figuras femininas da literatura e tamén da mitoloxía, dándolles unha mirada moderna, poderosa e, por suposto, moi galega. Obras como Circe ou O pracer do azul ou Morgana en Esmelle converterona nunha referencia da narrativa galega contemporánea. Tamén foi activista, sindicalista e unha defensora incansable dos dereitos das mulleres. Por iso, representa unha maneira de entender o xornalismo e a cultura con compromiso social. Nun cole de Soutelo de Montes, en Forcarei, están a traballar arreo estes días arredor da súa figura. Hoxe fano a través da robótica e mesmo preparan a grabación dun podcast. Padín. Bos días a todas e a todas, benvidos a Radio Cachopeiro. Sí, efectivamente, que aquí non só len a súa obra, senón que a construen, a programan e mesmo lle poñen voz como están a facer aquí en este estudio de radio, pero fixadevos toda a aula que temos aquí preparada e que cada un está traballando nunha estación diferente. Por exemplo, moi bo día, que estades a facer aquí nesta estación? Este robot é o noso xornalista Programase, non? Sí, programase. Facemos que vaya por todas as casillas e así neste folio recollemos información de Begoña Caamaño. Fíxense vostedes, a través da programación dun robot poden ir viaxando a través da obra de Begoña Caamaño, algo moi interesante que tamén andan a facer por aquí. Que facedes en esta estación? Utilizamos un lápiz 3D para remarcar as siluetas e os títulos dos dous libros de Begoña Caamaño para despois quitar a imaxe e que quede en 3D. Que bonito que vaya a quedar isto, pero que vos estou mirando así un pouco por rapaces e pregúntovos, moi bo día, por que me vides todos vestidos de azul? Por unha obra de Begoña Caamaño que chamase Os fíos de Begoña Caamaño. O sea, que non era casualidade, a cor representativa desta autora era o azul e veñen todos vestidos de azul. Moi bo día, e aquí, Brais, que estades a facer en esta estación? Estamos facendo a illa de Ea e Ítaca, que son donde viven Penélope e Circe. Claro, son dúas illas nas que viven Penélope e Circe, pero habrá que explicarle a toda Galicia quenes son estas dúas persoaxes. Son as dúas protagonistas dun libro de Begoña Caamaño. Miren aí, moitísimas grazas por atendernos e que aquí en este cole de Soutelo de Montes aprenden dun xeito diferente e por aquí quero preguntarvos, pregunta difícil, que é o que máis vos gusta e vos sorprende da obra desta autora que este ano homenaxeamos? Que daba voz ás persoaxes Da mitoloxía grega que non o tiñan. Que cousa máis bonita, compañeiro. Xa estades a ver que enseñar e aprender dun xeito diferente é posible porque este ano, que nos quede claro todos, homenaxeamos as letras galegas a... Begoña Caamaño! Quedamos aquí, compañeiros, ricos gigantes dende Soutelo de Montes.